sei se funciona, creo que sí. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Vou atender esta rolda de prensa para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno celebrado hoxe ás 10 da mañán e de alguma maneira vou anticipar tamén algúns dos temas que se van a tratar en outra extraordinaria e urxente que se celebrará ás 2 da tarde. Bueno, os temas basicamente que se trataron foron en materia de licencias de obras. Eu salientaría a construción de dúas naves industriales no polígono da Xionlla. En materia de obras se sacou a licitación a obra de mellora da accesibilidade en diferentes puntos de Santiago. É un proxecto que se desenvolveu en colaboración con Cogami e son actuacións que afectan fundamentalmente a diferentes pasos de peóns da ciudad en zonas onde ainda non foran reformados con antelación e están orientados a facilitar a súa operatividade por parte das persoas con algún tipo de discapacidade. Tamén se aprobou a compra dunha serie de pantallas de monitores por importe de 30.000 euros para centros socioculturales do rural e quedaron pendientes para as 2 da tarde a aprobación dos convenios coas asociacións de comerciantes, concretamente con Santiago Centro, Compostela Monumental e tamén con Comercio.Compostela, que se aprobarán ás 2 da tarde para a posta en marcha do monoparking. Agotouse o capítulo de monoparking do ano pasado, polo tanto, a partir desta semana queremos poder facilitar que as asociacións poidan poñer en marcha o novo sistema de parking. Por tanto, xa o anticipo, o importe total da operación son aproximadamente 98.000 euros, que se repartirían 31.000 para Santiago Centro, 31.000 para Compostela Monumental e, se non me falla a memoria, 37.000 para Comercio.Compostela, que incluye tamén área central. Queda pendiente aínda unha posible ampliación posterior deste convenio por importe de outros 50.000 euros. Que non sei se hai algunha pregunta que queirades facer. Esta posible ampliación de canto? Sería un tope de 50.000 euros. O que pasa é que estamos tratando coas asociacións de comerciantes si prefieren metelo en incrementar os bonos de parking ou, polo contrario, en organización de actividades de dinamización. Entón, na última reunión que tuvemos, ese tema se puxo sobre a mesa, polo tanto, ora se sale co convenio previsto no orzamento aprobado no mes de marzo e, en función da decisión que se tome, habilitaremos un programa de dinamización que se celebraría a partir do mes de agosto, setiembre, ata final de ano. Ou, polo contrario, se ampliará ese programa de monoparking. Un pouco, aí vamos a respetar, xa o dixemos, o criterio das asociacións. As licencias para dúas naves na Xionlla, de que son? Unha non ten un fin non ten un fin concreto, é dicir que, por tanto, é unha nave que posiblemente se construya para ser alugada ou para o que logo se poida destinar a fines diferentes, e outra que de Pieunot, polo seu nombre, dá a impresión que é unha distribuidora. Digo, polo nombre, a impresión é que sea unha distribuidora. Podese saber cantas parcelas quedarían libres na Xionlla? Porque sempre que hai Xunta de Goberno sempre anuncia moita construcción, non sei se é un síntoma de que o polígono... Iremos dando unha volta dentro dun rato por ali e, como vostede verá, o polígono está en plena efervescencia. En este momento hai unhas 50 naves construídas ou en construcción. Por lo tanto, é un polígono que ahora mismo está en plena efervescencia e, bueno, pues de eso nos congratulamos. Queda unha parte amplia que é a que está sin construir, que son dúas partes. Unha é a que se reserva para o biopolo e outra é
a que é propiedade de Finsa, que eso, en principio Finsa ten esos terrenos reservados, pois, bueno, eles nos dirán que plantellen inicialmente, querían crear aí unha especie de clúster vinculado a Finsa. Ahora mismo, eso coa crisis parouse, pois non sei ahora mismo que expectativas se ten plantexado Finsa, tendo en conta que, claro, que é unha empresa que funciona con carácter multinacional e, polo tanto, pois, hai determinadas decisións que poden materializar aquí, ou en Portugal, ou en Francia, ou en outros países. Ramón, de Naceros, veciños do casco histórico piden un maior control do reparto de mercadorías. A semana pasada, un vehículo de reparto bateu contra unha esquina do municipio das 5 Casas. Vamos a ver, en eso estamos, e eso é unha das partes da ordenanza de circulación que en este momento está en exposición ao público, xustamente é un dos seus obxectivos, e en eso estamos tamén, e un dos programas das declaracións de interés que o Concello de Santiago ten presentado no Ministerio de Fomento é xustamente unha organización diferente do reparto de mercancías. En todo caso, os accidentes é algo que sempre existe. Eso foi un accidente de un camión de reparto de unha conocida marca de cervezas. O camión e o condutor foron identificados e, polo tanto, terán que responder dos desperfectos ocasionados. Pero é certo que vehículos dese tamaño circulando por determinadas rúas de Santiago, máis aló da pericia dos seus condutores, supoñen un risco para o patrimonio e, en algúns casos, tamén para as persoas. A Xunta Extraordinaria non vai ningún tema máis? Si, van ir temas de obras vinculadas á utilización dos remanentes. Como a finca dos Piños? Pois non o sei, que ando vexa os temas que entran, poderei yo decir, pero podría ser, pero con todo o finca dos Piños non vai con cargo a remanentes, vai con cargo ao presuposto ordinario. En principio, os temas que estaban pendientes eran temas que estaban pendientes de algún informe que, por lo tanto, non se poderon incorporar na primeira sesión. Se ao longo da mañán se producen esos informes, pois daremos de luz verde pola tarde. Por exemplo, no tema dos convenios de bonoparking, chegaron o informe de dúas, falta o informe da terceira. Cando chegue o informe da terceira, pois van as tres asociacións. Xa se saca para poder firmalo e para poder facer o operativo. En canto a esa visita que ten despois con Ángeles Vázquez a parcela do Biopolo, que van falar, que van tratar? Non sei o que me querrá decir ela. Foi a conselleira que plantexou facer unha visita ao polígono. Visitaremos o polígono, comprobaremos as limitacións que ten e tamén comprobaremos o crecimento que está tendo. No caso da parcela do Biopolo, o que podremos comprobar os dous será como se está facendo os traballos previos de acondicionamento desa parcela. De feito, pois, calquer persona que pasara por ali sabe que se está traballando nesa parcela desde finales do mes de xunio, facendo tarefas de recheo, de asentamento do terreno, que son imprescindibles para logo realizar as obras de construcción. Toda vez que esa parcela ten moitas virtudes, pero teña un desnivel moi grande, de aproximadamente 6 metros en ese punto, con relación á calle e á carretera. Por tanto, se está facendo ese recheo. É unha visita, non teñen previsto falar de nada en concreto? Cando remate, direi yo. Mentras tanto, é unha visita simplemente cando remate, direi de que falamos. Obviamente, en ese polígono ahora mismo, a maior urxencia e necesidade é que se remate o vial, o orbital, e posteriormente o orbitaliño, porque ese polígono está pedindo a berros a conexión coa autopista, coa AP9, que, como sabe, xa está aprobado o convenio, coa autovía que vai a Lugo e tamén coa carretera nacional 550,
que é a que vai a Coruña. As dúas primeiras, a obra está en execución en este momento, a última é a que está en fase, a conexión con a Nacional 550, é a que está en fase de redacción de proxecto. Como valora o curso da fin de semana no tocante a botellón, festas, vendo ademais como se están incrementando os contagios de COVID? Vamos a ver, en festas, por exemplo, de pisos, a cifra é unha cifra relativamente modesta. Eu creo que falamos de 2 ou 3, por lo tanto non me parece, comparado con outros fines de semana, unha cifra exagerada. Con relación ao botellón, tampouco está habendo hasta o momento grandes problemas. Hai grupos de xente nova, normalmente grupos pequenos, de feito os grupos sobre os que se actuou este fin de semana, o máis numeroso estaba formado por 7 personas, por lo tanto, nada que ver con esos botellóns de centos de personas que vemos na televisión. Se está actuando, se están formulando denuncias e se está facendo o que hai que facer. De momento non hai un elemento de alarma. Os datos de Santiago, como os de toda Galicia e os de toda España, son preocupantes. No de Santiago un pouco menos. De momento estamos lixeiramente por debaixo dos 100 casos por cada 100.000 habitantes, o cal nos sitúa entre 50 e 150 en ese nivel intermedio. Desgraciadamente estamos subindo, pero volvo a repetir, ahora mismo Galicia está no borde dos 200 casos por 100.000 habitantes e España por enriba dos 300, e nos estamos lixeiramente por debaixo de 100. Quero decir que os datos obxectivamente non son malos, pero a tendencia non é boa. A tendencia é mala e é necesario actuar de forma prudente e responsable. Pode mencionar algunha das obras que poden ir á Xunta de Obras Extraordinarias? Non, eso direi no despois, porque depende dos informes, e o que non pode dicir despois é que esta non chegou o informe ou este sí. Non, eso dos informes que cheguen se dirá, e en principio o que vai fixo son os 3 convenios coas asociacións de comerciantes. Vale? Eu teño outra pregunta máis. Bueno. Sobre o tema dese informe que se publicou, que está en exposición pública tamén, sobre o tema da subida de prezo que pode afectar o autobús urbano e as críticas da oposición. Iso é un estudio, non é un informe. Pois, sobre ese estudo, que ten que decir? Non sei. Pois que os estudos os fan os profesionales e chegan ás conclusións que chegan. Despois dos estudos verán dúas cousas. Un é a celebración dos concursos correspondientes e, polo tanto, nesos concursos os precios serán os que resulten do concurso, non do estudo. O estudo é un punto de partida e logo, ao final, virán as decisións políticas tamén, que serán as que terán que seguir estreitamente os estudos ou serán as que terán que decir que aportación está disposto a realizar o Concello de Santiago. Ese estudo está feito contando cunha aportación a fondo perdido do Concello de 4 millóns de euros anuales, é dicir, unha cifra importante, prácticamente o 50% do coste estimado do servicio, pero o Concello despois poderá tomar a decisión. Se en vez de 4 millóns está disposto a poñer 5, pois eso minoraría as posibles tarifas ou tasas que houbera que cobrar. Por lo tanto, os estudios son estudios e o que nos dá é unha realidade. A partir de aí ven un concurso, virán as ofertas e... Pero se nos dá unha realidade, podes esperar entón que suban os prezos do bus? Sería raro que baixaran. Eso xa yo digo. Entre outras cuestións, porque unha realidade que todos conocemos.
Ahora mismo os autobuses se caen a pedazos. Iso ten unha parte boa, e é que están amortizados e, polo tanto, non hai que repercutir ningún coste de amortización. Ahora resulta que queremos ampliar o servicio e necesitamos ampliar a flota de autobuses. E, ademais, hai que poñelos todos novos. O ser que todos os autobuses sean novos ten moitas ventaxas, pero ten un problema, que aquí hai que pagalos. Non hai ninguén que regale 58 autobuses ao Concello de Santiago, porque o Concello de Santiago pois é un concello, non sei, moi simpático, moi elegante. Hai que compralos e hai que pagalos. E claro, pagar esos autobuses logo requiere que hai que amortizalos. E, polo tanto, eso repercute sobre o coste do servicio, como é normal. Se vostede anda con un coche vello de 20 anos, o normal é que o teña amortizado. Seguramente pagará máis en gastos de conservación e mantenimiento, ou deixará tirado en algún sitio, cousas polo estilo, que é o que nos pasa nos cos autobuses. Compra un coche novo, bien, a parte boa que ten un coche novo, que non o deixará tirado, que seguramente será, desde o punto de vista do consumo e da contaminación, moito máis eficiente, pero ten que pagarlo, porque non lle van a regalar, probablemente. Pois iso lle pasa tamén ao Concello. Hai que comprar 58 autobuses e hai que pagalos. Entón, aínda que esa non teña por que ser a subida aos prezos definitivos que queden despois, poderíamos esperar unha subida do prezo. Sería razonable pensar que, tendo en conta que os precios levan 10 anos conxelados, sería razonable pensar que algunha subida vai haber. Por certo, non se pode falar de prazos cando sería o contrato? Non, eso ainda é moi prematuro. Ahora mesmo sale en exposición ao público o estudio económico, terá que ir á Xunta. Nós o que contamos que con convocar este concurso no segundo semestre deste ano, obviamente, porque xa estamos no segundo semestre, ao longo deste segundo semestre, e que se poidera axudicar ao longo do primeiro semestre do ano que ven. Iso é o que nós queremos realista. Alguna pregunta máis? Bueno, pois se non hai ninguna pregunta máis, gracias a todas e a todas, porque hoxe só estás ti aquí, pero bueno, outro lado, ao mellor temos o noso amigo Ramón e temos algunha xente máis. Un saludo para todas e todos. En todo caso, bueno, estamos chegando á penúltima semana antes das festas do Apóstolo. Temos que facer o posible por chegar ben ás festas do Apóstolo e por chegar ben ás vacacións. Por lo tanto, prudencia a todos, responsabilidade todos, máis nada, a disfrutar deste verán.